última hora do día, o sea que ahora canto menos espuma debería ter, pero bueno, xa se ve que está botando por fora, o sea, está literalmente rebosando, e eu me imagino que ten a parrilla que ten a fosa baixa, o sea, porque ahora cando debería estar almacenando, ahora cando debería estar almacenando, hostia. Ahora é cando debería estar almacenando pois iso, pa o millo. Pero vese alto, Eu temos a bomba aí preparada porque iso vámonos arrancar, porque vimos que cando botábamos o controlador, pois que se dábamos aire, iso, melloraba mellor, porque se expandía, vale. Vamos a botar aquí na esquina, e iso. Bueno, si, o que ten de espuma é isto. Isto, é 1 metro, prácticamente. É 1 metro, se non será, desde aí. Iso é o que ten de espuma. Di el, dixo o gandeiro que sabe que ten de espuma. Entón, bueno, vamos darlle. Bueno, iso xa botamos no produto. E temos aquí a bomba funcionando. A ver, o nivel xa baixo baixo, non? Que antes estaba por encima da... Si, supoño que estará baixando en todos os sitios, mira pali. Xa se ve máis baixo aquí tamén. Si, supoño que está baixando, pero costa, non? Hai que deixala un pouco. Si, está baixando en todos os sitios, supoño. Costa. Que tiña moita espuma, O sea, esta vara que tendes aí, que está aguantando o tubo da bomba, é unha vara que ten 5 metros de largo. 5 metros de largo, E está no fondo, tocando o fondo, Teño atado porque non marche. Bueno, xa debe levar aí 1 hora bourando. A ver, o nivel sí que se ve que baixou. O nivel sí que se ve que baixou. É iso. Dese que baixou aquí. Pero bueno, a mellor era vou deixalo toda a noite. Vou falar aí co jefe. Ele xa dixo que se podía deixar, se quería, ou deixar un pouco máis, bueno. Iso. Eu dixenlle tamén de prenderlle lume, pero bueno, tá. O sea, aí, ali vese que baixou, aquí tamén, O sea, o nivel vai baixando, pero bueno, iso. Hai que darlle tempo. Ali ves que baixou, porque se ve o bordillo, ves o que baixou no bordillo. Bueno, iso, xa quedamos co gandeiro en que vamos deixar aquí a bomba, porque se ve ali o que baixou, non ves? Ves o que baixou, é todo aquí, si, o que está baixando, pero claro, levalle moito tempo. A ver, aí podese ver, non? Había precio canto baixou.
Bueno, pero aquí sí que se aprecia xa, Aquí, que baixou aquí. E hai como 15 centímetros. Ele dixo que son as 8, dixo que iba ter 2 horas máis.